Hola, xente de ciencia. Hola. Neste vídeo falaremos das fraturas que orixinan as diáclases e as fallas. Como se forman? Que características teñen e como podemos clasificalas? Que interesante. Sí, Adela, sí. Porque no vídeo anterior xa falamos dos pregues que, ao igual que as fracturas ou roturas, fórmanse a partir das forzas tectónicas que actúan sobre as rochas cando que? Pois cando o esforzo, o esforzo excede o límite de resistencia plástica da rocha. Que? Imos aló? Imos. Pois vamos, veña. Vin ata aquí, ata os penedos de Traba Pasarela. Esta paisaxe granítica está chea de diáclases como estas que estades vendo aquí atrás. As diáclases, a diferenza das fallas nas que se movía un bloque respecto do outro, isto non acontece. O que estamos vendo son fendas que van abrindo co paso de tempo, cos procesos de meteorización, ensánchanse ata producir auténticas esculturas ao natural que estáis vendo aquí. Efectivamente, as diáclases son fraturas nas que non se producen desprazamentos, mentres que nas fallas sí que se produce o desprazamento dun bloque con respecto a outro. Nas fallas, temos diferentes elementos. Ímolo a ver neste modelo de plastilina que temos preparado. Comezamos polo plano de falla, que é a superficie de fractura sobre a que se produciu un movimento relativo dos bloques. Importante! A dirección e o buzamento dunha falla son a dirección e o buzamento do plano de falla. Agora, sobre esta falla, temos o noso xeólogo que quere tomar nota da dirección ou rumbo da falla. Como faría isto? A dirección teña que achar desde a superficie coa axuda dun compás, observando cantos grados se desvía respecto ao norte. El pode comprobar aquí como a nosa falla se desvía 55 grados cara ao leste. Por tanto, isto sería a súa dirección ou rumbo. Agora, precisa notar o buzamento. Para iso, o máis sinxelo é velo no perfil do terreo. Por iso, o noso xeólogo baixa ao lateral desta falla e observa que se tirásemos unha pelotiña polo plano, caería cara a vosa dereita. Por tanto, este sería o lado cara ao que buza a falla. Ademais, precisa calcular os grados do buzamento respecto ao plano horizontal. E isto faise cun transportador de ángulos. Neste caso, o plano de falla buza cara a dereita do xeólogo con 55 grados. Logo, temos os labios de falla. Son os bloques que se forman ou se produce a falla. Se quedan a diferente altura, haberá un labio afundido e outro que quedará erguido. O salto de falla é a medida do desprazamento relativo producido entre os dous labios. Para iso, comprobamos a distancia percorrida sobre o plano de falla. Chamamos escarpe de falla o salto vertical ou resalte da falla que, pasado un tempo, desaparecerá coa erosión do terreo. Ben,
no plano de falla podemos atopar. O espello de falla, que se forma si a superficie queda muy pulida e brillante. A diferencia de las estrías de falla, que son marcas que quedan grabadas en la superficie do plano. E por último, as brechas de falla, que son rochas trituradas que aparecen ao longo do plano de falla. Se se produce metamorfismo, formaránse as rochas chamadas milonitas. Iso é o relativo aos diferentes elementos dunha falla. Pero en función de como é o movemento dos bloques, dividímolas en normais ou directas, inversas ou indirectas, e as de dirección ou esgazamento. Bueno, pois aquí temos unha falla normal ou directa. Como vedes, o plano de falla buza cara ao labio afundido. Orixínase por esforzos distensivos e provocan a extensión e adelgazamento do terreo. O labio fundido compórtase como unha persoa que se tira por como... Bueno, pois aquí temos unha falla inversa. Orixínase como consecuencia dos esforzos de compresión e prodúcese unha diminución do terreo e, se vos pisades, o plano de falla buza cara ao labio levantado. Bueno, aquí temos unha falla de dirección ou esgazamento. O desprazamento relativo dos bloques prodúcese como? Pois como estades vendo, horizontalmente. O encabalgamento é un caso particular de falla inversa co plano de falla tan inclinado que o labio levantado superponse ao labio afundido. Se o labio levantado se move decenas de quilómetros sobre o afundido, denomínase mantos de corremento. Para rematar, en función de como se asocian as fallas, atopamos o horst, que é esta zona elevada na que me atopo eu agora. E os graben, que son estas fosas que quedan aquí en baixo. Estas formacións pódense formar por fallas directas ou indirectas. Isto foi todo por agora. Seguide atentos e curiosos. Aínda que pensades que xa o vistes todo, a natureza non deixará de sorprendervos. Deica logo! Hasta logo.